Bueno, digo yo que os buses estaba solucionado, pero ainda non explicou como van a chegar os buses ás parroquias. Non explicou como van chegar os buses ás parroquias, nin as liñas, nin as frecuencias, o contrato de transporte público é o maior segredo de Estado do Concello de Santiago. A verdade é que a mobilidade é un dos retos que afronta este Concello para os vindeiros anos, non só de autobuses, sino tamén a mobilidade ciclista, a peonil e incluso dos automóviles para dar un servicio que abrangue a toda a diversidade que ten a cidadanía de Compostela. E os aparcamentos, San, os aparcamentos tamén son clave na mobilidade de Santiago. Co parking de Plaza Galicia e Plaza Vigo temos unha enorme oportunidade para recuperarlos para o sistema municipal e tamén demandar que se faga o parking do Chus para cubrir as necesidades que hoxendía están sin cubrir. A mobilidade importa. En Santiago queda moito por facer por unha mobilidade sostible. Nós imos facelo. Por iso estamos aquí, polo que importa.